Realmente o motivo desta intervención é falar dun recurso moi importante para nós, que é o programa de atención a perinatal e perinatal. Este programa expresa tres prioridades para a nosa fundación. A primeira é o traballo preventivo, traballar nos momentos iniciais da existencia de problemática psicosocial na atención á infancia para evitar a súa cronificación. A segunda é a innovación, é buscar que realmente fagamos cousas desde a Fundación que non están no sistema actualmente e que responden a un modelo innovador de atención a esa problemática. E o terceiro é atender dunha maneira moi especial ás mulleres, neste caso as nais, que son unha peza básica da boa crianza dos rapaces para a Fundación, que teña un recoñecemento institucional, evidentemente facilita primeiro a nosa autoestima e o noso convencemento de que estamos traballando nunha boa dirección, pero tamén na idea de que este sexa un recurso que poda acabar integrándose dunha maneira natural no sistema de protección. Realmente a nosa vontade é que este programa que hoxe está implantado en Galicia poda consolidarse no territorio galego, pero tamén estenderse a outras áreas nas cales a Fundación desenvolve a súa actividade.